aquelas que cantan, no que Rosalía reflexiona e se revela contra o estereotipo de poesía paisaxística e sentimental asociada á muller. Lerao María Fungueiro. Daquelas que cantan as pomas e as flores, todos din que teñen a gran muller, pois eu, que nas canto, fixe da paloma, ai, de que as debe? Aparece o drama de emigración, drama que se repetiu ao longo da historia do noso país. Actualmente, mozos e mozas vense obrigados a sair fora do seu país buscando traballo que aquí non ten. Recitarao Alberto e Sara de segundo de bacharelato. Venderonlle os bois, venderonlle as vacas, o pote do caldo e a manta da cama. Venderonlle o carro e as leiras que tiña. Deixaron o xoio, coa roupa vestido. María, eu son mozo que dir non me dá, e vou polo mundo para verte ganar. Galicia está prova, e a Habana me vou. Adiós, adiós, prendas do meu corazón. Ánimo, compañeiros, toda a terra é dos homes. Aquel que nunca veu máis que a propia, a ignorancia o consome. Ánimo, a quen se muda Dios lo axuda. E anque ora vamos de Galicia lonxe, verestes que tornemos o que medrán os robles. Mañana é o día grande, a amar, amigos. Mañana Dios nos o coche. No sembrante a alegría, no corazón o esforzo. E a campana armoniosa da esperanza, lo mexicando a morte. Este vaise, e aquel vaise, e todos se van. Galicia sin homes que quedas, que te poidan traballar. Ves en cambio orfas e orfas, e campos de soledad. E nais que non teñen fillos, e fillos que non ten pais. E tes corazóns que sufren, longas ausencias mortais, viudas de vivos e mortos, que non é consolarán.